Alumnos de Felgueiras, en Portugal, visitan Ribeira. O intercambio escolar do Eixo Atlántico cumpre un ano máis e comezou a semana pasada co alumnado de Heroínas de Sálvora en Terras Lusas. O Salón de Actos da Casa do Concello de Ribeira abriu as súas portas para dar a benvida ao alumnado do agrupamento de escolas Manuel de Faria Sousa, que chegou esta mañá no marco do intercambio escolar Eixo Atlántico. Ribeira e Felgueiras únense grazas a esta iniciativa que comezou xa a semana pasada coa visita dunha trintena de alumnos do CEIP Heroínas de Sálvora de Aguiño ao municipio luso. Agora é a quenda de que os estudantes portugueses coñezan Ribeira. Unha actividade que promovemos dentro do Concello de Ribeira para que os rapaces e rapazas teñan un intercambio que sexa proveitoso para eles e para elas. En primeiro lugar, un intercambio permite facer novas amizades, coñecer outros países e tamén coñecer outras realidades entre o Concello de Felgueiras e tamén o Concello de Ribeira. Hoxe van a estar percorrendo instalacións educativas e culturais do Concello de Ribeira, xa visitaron, por exemplo, o Museo Municipal, tamén visitaron o Lustre de Rivas. E pola tarde foi a quenda dun dos puntos máis relevantes do municipio, a lonxa. Como un corazón económico do noso municipio. E ademais diso, coñecerán tamén a nosa historia local, como as Heroínas de Sálvora ou paraxes naturais tan importantes como Carreiro, Sálvora e demais. Dentro do Concello queremos seguir promovendo este tipo de intercambios educativos porque son tremendamente positivos para os rapaces e as rapazas que participan neles. Está sendo unha experiencia fantástica e ademais van a coñecer que Galicia e Portugal teñen unha historia común e tamén unha lingua que nos permite comunicarnos con milleiros de persoas de toda a comunidade lusófona. Polo que afirma que se trata dunha experiencia tremendamente rica para todos os participantes. A representante da comitiva de Felgueiras, Claudia Diogo, agradeceu a boa acollida que tiveron dende a súa chegada a Ribeira. Começa tudo muito bem pelo museu, em que nos mostra também um bocado da nossa tradição, em que temos lá as bonecas representadas pelo o típico Senhora da Lavoura, em que está lá representado e muito bem representado. Nós, município de Felgueiras, temos lá o Cortejo das Flores, que é exatamente como elas estão vestidas lá e se representam dessa forma. Adorámos receber o município de Ribeira, tivemos a adversidade, temos o apagão da luz, mas que nós controlamos e tudo correu bem e espero que estejam gostado. Neste intercambio participan 17 alumnos do agrupamento de escolas Manuel de Faria Sousa, 2 mestres e un representante de Felgueiras. Pola parte ribeirense participan 33 estudantes de quinto e sexto de primaria do CEIP Heroínas de Sálvora.